un evento que a verdad que para nós é moi importante, ven moitísima xente de fora a Carballiño. Este ano temos a sorte de ter un día excepcional que nos dá o tempo. E que facemos? Pois acoller a moitísima xente, cerca de 200 personas que veñen aquí a Carballiño. Tuvo que cerrar a inscripción porque hai moitísima xente que quere vir aquí a disfrutar dun día de festa. Temos aquí na presentación a Santi, que é o que verdadeiramente leva todo o traballo. O Concello apoiámoslo no que podamos, pero ele o que verdadeiramente leva todo o traballo de celebración deste evento. Aquí estamos un ano máis, que a 8ª edición. Nada, pues esperamos que disfrutar do día entre os participantes máis a xente que veña a pasar o día aquí ao Carballiño, dar un paseo, pues, disfrutar dos coches, do calor que vai facer. E nada, pues esta é a 8ª edición. Contamos con 100 coches que tuvemos que cortar a inscripción xa porque non quedaría moito máis sitio. Empezaremos a chegar sobre as 9:30 da mañá. Os coches quedarán expostos por redor da plaza do Concello. E sobre as 12 da mañá procederemos á ruta, unha ruta pola zona do Carballiño. Serán 2 horas máis ou menos e volveremos aquí sobre as 2:30 para disfrutar do pulpo do Carballiño. A tarde, pois, haberá varias actividades na zona de atrás do Concello, pois música en directo, animaciones varias, e nada, pois pasar o día pois entre coches, bo ambiente e disfrutar do pueblo e do pulpo e de todo o que podemos ofrecer aquí.